este premio, gustaríame compartirlo con todas las mujeres de Ciga, que somos fortes, bravas e loitadoras. ¡Viva a loita das mulleres da Ciga! Porque moitas veces pensan que por ser mulleres merecemos menos ou poden facer de nós o que eles queiran. E están moi equivocados. E nós demostrámolo nesta carreira de fondo con a nosa gran victoria xea de emocións. Sen a nosa valentía e determinación non estaríamos aquí hoxe recibindo este premio. Gracias a todos e a todas por o apoio e o compromiso que nos dedicaron. A loita é o único camiño. Conseguímolo. Rachamos cunha unidade sindical co quinto acordo de negociación colectiva asinada por Comisións e UGT en Madrid. Non podemos estar máis orgullosas da decisión de facer asambleas informativas en domingo, manifestarnos e, por último, rematar en unha folga. Hoxe, estes premios son ese estímulo e ese aliciente na satisfacción de ter organizada a moitas mulleres e a moitos homes que son capaces de afrontar de forma heroica conflitos como os que protagonizamos e que demostran que o pobo galego, que a clase traballadora galega, somos quen de valernos por nós mesmos e por nós mesmas sen ningún tipo de dependencias. A única dependencia é o tempo que tardemos en crear organización, en ser capaces de crear proposta, reivindicación e ser capaces de poñela en movilización na rúa e en socialización.